natureza. O que estamos vivindo agora é volver ao estado da natureza, da guerra de todos contra todos. Vamos a acabar iso. Pero todo é complexo, porque a vez se reafirman todos os discursos de comunidade ficticia para salvarse desa situación. Estamos nun proceso de descomposición do valor como relación social. O estamos vivindo na Península Ibérica de unha maneira bastante evidente. Isto, co tema catalán. Por que non actúan os mecanismos de consenso? Está claramente relacionado con o colapso. As burguesías non consiguen poñerse de acordo. E estamos nunha situación de agudización dos discursos identitarios, de comunidade ficticia, que é o terreno da burguesía donde mellor se move. Por eso está pasando o que está pasando, non está reforzándose a esquerda en todo isto, é todo o contrario. Pero alguén entendeu por aí que iba a reforzarse a esquerda. Todo o contrario. Vamos cada ao contrario. Pero na base está que non hai posibilidades bases materiais para un programa social. Ese é o problema. Non hai bases. O capital non é histórico. Eu creo que unha das características do enfoque de Marx é que entende que o capitalismo é unha ruptura antropolóxica, que solamente se pode entender como, desde o punto de vista categorial, como unha sociedade que é completamente distinta ás demais sociedades. O capitalismo ten que ver con unha relación social que non se impón con mecanismos de coerción, con mecanismos extraeconómicos. Isto ten que ver con Gramsci tamén, de como é o tema da hegemonía, porque estes son mecanismos extraeconómicos. E aquí está o problema de Gramsci, da incomprensión de Gramsci con respecto a Marx. É dicir, o problema de Gramsci é que precisamente non entende que estamos falando de un sistema, desde o punto de vista histórico, completamente distinto aos demais. O capital non necesita a coerción para reproducirse, como necesitaba o feudalismo ou o esclavismo. Non o necesita. Non necesita ningún mecanismo extraeconómico. Calquera de vos vai a buscar diñeiro ao sair aquí, aínda que aborrezades o diñeiro. Todos estamos enganchados a isto por un mecanismo automático, non coercitivo, non basado nunha persona en concreto. Ninguén che vai a dar co látigo para ir a traballar esta tarde. Todos temos sometido o capital, a relación social abstracta, porque a abstracta está metida na cabeza. Non necesitamos o látigo. Isto fai un sistema históricamente completamente distinto aos demais, pero tamén o fai tremendamente difícil de superar, porque é moito máis difícil de superar isto, e porque eliminou calquer base material comunitaria para poder apoiarse, que no caso de Rusia si había, por o carácter periférico que tiña, pero de onde partimos nos agora? É moi difícil. Pero unha cuestión importante é que é histórico, é completamente histórico. Un sistema que é importante entenderlo desde unha perspectiva histórica, de categorías que son históricas. Pero hai outra parte importante, que son invariantes, e aí é onde entra a cuestión que é máis difícil de compaxinar, non? É dicir, o capital é unha relación social invariante. A ver, nós estamos moi habituados a demonizar o capitalismo financiero, que é claramente unha visión do capital como exterior. Aí están eses especuladores que nos están arruinando a vida de todos. Están aí, exteriores a nos. Non entendemos que o capital, ou a do capital que eu denominaría capital ficticio, mas o capital financiero, é o resultado da caída da produción do valor real, non é unha cousa exterior. É un resultado histórico dun proceso. Pero non é unha exterioridade, é dicir, cando falamos do capital en términos de exterioridade, normalmente
tendemos a pensar, darle máis importancia á fase histórica. Parece que o importante do capitalismo, por exemplo, como que Marx fixo unha crítica do capitalismo liberal do século XIX. Non. Marx non fixo unha crítica do capitalismo liberal do século XIX. Fixo unha crítica do capital. E o capital ten elementos invariantes. O que pasa que nós, precisamente, porque enfocamos a crítica desde a fenomenoloxía, sempre nos fixamos nos elementos da fase histórica. Parece que o importante é o capitalismo colectivo, o capitalismo liberal, o capitalismo monopolista. Parece que o importante é a segunda palabra. Objetivo. O sea, parece que o importante é o elemento fenomenolóxico, non o elemento categorial, que é unha relación social, que é o capital. E sempre ademais acusamos a que parte do primeiro como se fora a histórico. Cando realmente o importante é a estrutura. Outro autor que tamén é interesante é Polanyi neste sentido, que realmente dáse conta de cousas que de ruptura antropolóxica no fenómeno do capitalismo, pero realmente estamos ante unha ruptura antropolóxica de gran calado do capitalismo, coa disolución das formas comunitarias. Cambia completamente a relación dos seres humanos. E hai un elemento invariante no capital. É unha categoría invariante. Eso é máis importante que a fase histórica. É máis importante o elemento invariante na análise, ten que ser máis importante o elemento categorial que o elemento fenomenolóxico. Nunha teoría crítica. Porque Marx evidentemente tamén analizaba aspectos desse momento histórico, pero non deixaba de ter unha base categorial. Nós, na teoría crítica contemporánea, tendemos a esquecer. Xa dos teóricos falamos sempre do tema categoría, de crítica categorial. Nós tendemos a facer unha crítica fenomenolóxica. O problema do traballo cognitivo. Claro, o cognitivo parece maravilloso, pero que está facendo o capitalismo realmente? Aquí hai que entenderlo de un xeito invariante, é dicir, o capitalismo está acabando, todos estamos convencidos que con nuestros másteres e nuestros doctorados vamos a llegar al trabajo e va a ser como que sale santo. O sea, estamos super preparados, ¿no? Estamos super preparados e é unha injusticia que non nos den traballo, ¿no? O que nos den un traballo de 600 euros ou de 400 euros, ¿no? Claro, hai toda unha moralización de isto, ¿no? O sea, pero realmente isto é o capital, invariantemente, é a desvalorización do traballo, invariantemente. Nos sentimos superiores aos traballadores industriais que foron como cordelitos ás fábricas cando se resolveu o artesanado. Parece que somos superiores a eles. Non se está pasando mesmo. Igual non somos nin mellores nin peores, estamos sujeitos a unha relación social invariante, que é de desvalorización do traballo e de reducción de tempo socialmente necesario de traballo. Ao capital lle importa un bledo as nosas cualificacións que nos costaron tanto sacrificio, salvo a Pablo Casado e a Cristina Cifuentes, que nos costaron tanto sacrificio obter na universidade, non importa un carallo. Isto é un proceso de abstracción. O capitalismo é un proceso de abstracción de todo, da natureza, do traballo, do ser humano, de todo. O sea, ese é o elemento que invariante e é o elemento máis importante. Entón, claro, o tema do fordismo que antes sobre o bolchevismo, pois tamén, evidentemente, un reflexo de que o bolchevismo foi unha personificación do capital. O sea, cando Lenin decía que o socialismo era electrificación e fordismo e todo isto, é eso. Electricidade e xaltas. É eso. O sea, e, bueno, evidentemente esta reflexión, eu aliguei o tema da teoría colonial, pero claro,
É certo que o século XX é un século donde, frente a todas estas teorías que consideraban que o campesinado era unha clase residual que intenta desaparecer, o século XX está moi protagonista. O campesinado con un papel protagonista central en todo o mundo, ¿no? E isto creo que era a pregunta, o sea, a pregunta vai por aí. E eu o que critico era tanto a visión que lle dá a Sani nesta cuestión, que foi un pouco que recuperou este debate, pero tamén as teorías, porque claro, ao final o que vivimos é que o marxismo como se este marxismo de canon socialdemócrata basado nas concepcións ontolóxicas das clases sociais fixo que moita teoría crítica abandonase o marxismo, sobre todo nos anos 80, toda a polémica, por exemplo, entre o Journal of Peasant Studies e o Agrarian Chain, todo isto, ao final houve toda unha teoría crítica que fixo fincapé nos aspectos esos granchianos, cultura, etc. ¿no? Espera, que eu teño preguntas. Entón, pero é tremendamente injusto desde o punto de vista de análise marxista porque construíse unha visión do marxismo canonizada, unha visión de Marx canonizada a partir da socialdemocracia. E Xavi foi, ainda que quiso rescatar elementos fenomenolóxicos moi interesantes, non entrou na debate categórica. Ao final o que temos é un intento da teoría crítica de separarse do marxismo ou de acompañala por pensadores, filosofías burguesas que é un camino que non leva, non vai o problema categoría. Ese é o problema que a miña obsesión é ese, o problema categoría. E que te que reclamas a 6? Claro, por eso digo. Y te deberíamos ir pechando y todas tengo muchas preguntas que vas a revolver otro día. Pero eu non me resisto, bueno, quería iniciar unha segunda ronda, pero non matemos. Pero como xa estaba anotado, tiña capacidade de anotarme, non había ninguén máis, seguramente ela quería decir algo, pero só quería facerche un comentario casi final, ¿no? Si te parece. Porque, bueno, a raíz do que se comentou aquí, tamén quero facer unha pregunta, pero que merece unha resposta breve. A ver, para mí o que é moi suxerente, e é moi suxerente, claro, para arqueólogos, historiadores e campesinólogos, digamos. O problema é que, inevitablemente, son as milenaristas. Inevitablemente. Armagedónico. Distópico. O sea, parece... O sea, cando falas, eu vexo Mad Max. Claro, é normal. Por eso Mary Shelley escribiu hai 200 anos o que escribiu. Non é por acaso. E por eso estamos hoxe celebrando a Mary Shelley non porque seña muller, creemos que porque é muller. Non, é porque mentras máis ainda non empezar a pensar, ela se pensar algunhas cousas, de outra forma. Entón, a ver, eu agradezo moito porque nos dá moito que pensar aos que aspiramos a pensar, e aquí, se me permites, fago unha coña, como nos pagan, incrementa o noso valor que tiveres que nos pensar, evidentemente, dando moito valor que tiveres que ser. Pero, de alguna forma, tamén, porque nos axudas a volver, amigo que ti plantexas, eu sempre me pasa como a Alba, é dicir, isto dá para moito discutir, e sobre todo que non sei se terei que ler a Heidegger, que nunca leín, máis que de segundas e tal, e non digamos a outros. Entón, existen moitos componentes que a mí se me escapan, Pero o que sí que vexo que nos axudas, e algo que me parece moi importante das cousas que nos facemos aquí, é a volver a unha historia con base material. Tamén con categorías, e nos saben categorías, que efectivamente desapareceron en beneficio do discurso. E iso é algo que discutimos moito, e a veces discutimos, digamos, agriamente, sin entendernos moito. Porque, frente á narración e o discurso, está o outro. Que é iso da historia con base material? Bueno, algúns creemos que iso é o que hoxe importa. Outra cosa é que consista iso. Pero, bueno, no fondo é o que ti plantexas tamén, me parece, porque, claro, a historia discursiva, narrativa, etc., bueno, pues sí, pero eso non nos soluciona as preguntas, ou, mellor dito, non nos permite formular as preguntas, porque solucionar as preguntas tampouco hai,
E a mí, ademais, me permite, algo, pode parecer asombroso isto que vou decir, pero algunhas cousas que hoxe plantexan me permiten entender a Balboa. A Balboa, o noso compañeiro que hoxe non veo, que está aí abaixo, que fixo xa un libro sobre o Monte Galicia, onde plantexaba en términos dinámicos e históricos, gran parte, ou algunhas das cousas que te plantexan hoxe. Respecto aos campesiños, precisamente, e do comportamento histórico dos campesiños, que os nosos tataravos en Galicia, os que llevamos todos seguramente querendo escapar, ¿no? E nos permitía entender, bueno, pois, a súa relación con iso que chaman a propiedade. Non digamos xa con iso que chaman a propiedade privada, e a relación con manexo, que ocurre en Rusia, en Ucrania, en Siberia e aquí, ao lado, en Cuspedriños, ¿no? É exactamente o mesmo. E aí tamén esa lógica universal, que tamén ten unha componente milenarista, mellor, e cristiana bastante potente, ¿no? Porque eso tamén está aí, ¿no? Creo eu, ¿no? E logo, claro, a mí esa idea, por exemplo, da reproducción do capital e do elemento intrínseco, do mecanismo, ¿no?, que permite a reproducción. Home, calquera que teña fillos, pois sabe que os centros comerciais, Inditex e o low cost, xa explica todo eso, non? O sea, non hai que darlle moitas voltas. Ti podes contarles o que queiras e que non somos capaces de contarlo porque llevamos dinheiro para ir ao centro comercial, que o seu ocio se consista en Inditex e logo viaxamos polo tempo porque eso abre o mundo, non? Pero vamos, si plantexarte a pegada ecolóxica, claro, porque eso en el centro de Madrid, eso sí. Non, claro, aí está a cuestión do mecanismo. E aí, efectivamente, eu tamén fago un pouco que te plantexas, nos fai pensar a mí algo que muitas veces pensamos, que ao final o que facemos aquí é a reproducción ampliada do capital académico. Que fixeron Foucault, Bourdieu, e de Foucault, Bourdieu e Althusser que seguiron reproducindo todo eso, ¿no? Hasta Laclau, que xa é, e coincido contigo, digamos,